Como cada xoves, dende hai máis de 9 meses, os veciños da parroquia ribeirense de Corrubedo volveron saír hoxe á rúa para protestar pola falla de médico. Despois de realizar unha pequena manifestación polas rúas da vila, concentráronse por uns momentos ás portas da Casa do Mar. Na concentración desta mañá volveron a participar tamén representantes do Executivo local, que coa súa presenza quixeron apoiar os veciños na súa reivindicación ou considerala unha causa máis que xustificada. Por supuesto, este gobierno local va a seguir apoyando a sus vecinos en sus demandas y más a los de esta localidad, hasta el punto de seguir acudiendo a esta concentración hasta que se consiga una solución duradera y fiable. Estos ciudadanos solamente están exigiendo un trato igualitario. Si la solución pasa por mejorar las condiciones contractuales, esta solución es fácil. Simplemente hay que mejorarla. Si la solución pasa por mejorar situaciones tan precarias como contratos mensuales, quincenales, semanales o incluso diarios, por favor, consigan que esta situación se solucione de una manera sin parches temporales, sin intentar acallar a la población en época electoral y sin soluciones con fecha de caducidad. Segundo explicou o concelleiro de Sanidade, Juan Furones, o que se busca é unha solución definitiva, non un parche, como foi a última medida establecida polos Sergas. O comunicado de Sergas o que levou é que ven un médico distinto cada semana, non sempre ven a tempo completo e dicho comunicado ten fecha de finalización o 31 de agosto. Entonces non sabemos o día 1 de setembro que va a pasar. Esta solución non pasa por solución de coller un médico do Centro de Saúde de Ribeira e traerlo aquí. Esta solución pasa por dotar a plaza, se o médico titular está en condicións de incorporarse ou non, e se non está en condicións, o tempo que non vai a estar en condicións ten que tener un sustituto que teña unha consistencia e que fiablemente poda ver aos seus pacientes sempre o mesmo médico para non ter que facer unha historia clínica de novo cada día que un paciente novo entra pola consulta. Dende o Concello din que seguirán apoiando as reivindicacións dos veciños ata que non haxa unha solución definitiva ao seu problema.